queda non solamente falar do que son os soportes. Vale, estes soportes son soportes sinxeliños e teñen un pequeniño problema que tedes que coidar que estean ben apretados. Isto cunha chave Allen de 25, pois apretades todos os tornillos para que estean ben, e un destornillador plano para aquí. Por que? Porque os micros son micros bastante pesados. Entón, pode haber un momento, ben, se está ben, non hai problema, pero a mellor collemos outro por aí, a ver este. Vedes, o que fai é cae, deixámolo solo e cae porque non o aguanta. Entón, aquí hai que axustar un pouquinho, apretalo ben, antes de poñer nada. Había algún por aquí que estaba un pouquinho máis solo, pero bueno, casi estemos todos apretados.